celebra en honor de Alexandre Bóveda en particular, pero que suele ser aproveitado para homenaxear a todas aquelas persoas que foron represalladas por causa das súas ideas políticas, en particular, pues, durante a Guerra Civil do 36, pero con un espírito de homenaxear a todas aquelas personas que en toda época e en todo lugar foron represalladas, incluso hasta a morte moitas veces. Bueno, para rematar este acto,